Santa Clara, que é unha auténtica caixa de sorpresas, non? O convento de Santa Clara non deixa de sorprender os que traballan para botar luz sobre a súa historia. Un dos últimos achados ten que ver cos numerosos soterramentos que están a atopar en todo o terreo. Aquele cementerio que había, non? Algún igual o veu, ali en Xeito, que sexa, non? Que era, se dicía, do século XX, que pasou antes. Bueno, pois o que pasou antes, o que está vendo é que hai enterramentos na horta, no claustro, dentro da iglesia, debaixo da entrada. Só no lateral do claustro no que se está a traballar localizáronse xa 26 soterramentos, pero hoxe o radar localizou outras moitas tumbas que non se escavarán. Son corpos de distintas épocas, incluso de antes do século XVI, e todo apunta a que non só as monxas eran soterradas no convento. Segundo os cálculos de Mosquera, podería haber máis de 2000 corpos. Agora hai que analizar os osos, a ver que alimentación, a ver que técnica de enterramento, bueno, todo ese tipo, de que época é exactamente, eso claro, é unha cantidad de información. O vicepresidente amosouse moi satisfeito polos avances dos traballos. Estamos a punto, semanas, de poder facer unha reconstrucción, o sea, poder facer, dicir, no século XIII finales era isto, no XIV era isto, no XV era así, no 16 cambiaron todo e era así. No 17 estamos en semanas. Un destes cambios podería ser a ubicación da porta. Crese que orixinalmente a entrada a Santa Clara situábase no lateral da Praza de Barcelos. Tamén chama atención a cantidade de modificacións e a profundidade das mesmas que sufriu o convento nos seus 750 anos de historia.